viñamos en bicicleta, eu máis meu pai, tamén viñamos no autobús, collíamolo lá en Noalla e viñamos hasta o Grove. E dali de onde está o mercado, viñamos andando hasta aquí. E dempois un bota remo se veña, rema, para ir ás bateas. Salíamos de noite, entrábamos de noite lá na casa. Facíase de todo un pouco, non? Fregabas o mexillón, pesábase, despois facían, antes había que facer as cordas, claro. Todo a man, a limpiar o mexillón a man, dempois xa empezou a vir unha parrilla así como se asan a sardinha, non sabes? Desas parrillas así, e fregabas o mexillón así, e aquilo xa foi un adelanto como o mundo. Antes había moitas mulleres, moitas. Estábamos todas as mulleres, botabas o mexillón enriba da cubierta da batea, e ían mulleres todas ás redores, antes de virse de parrillar, todas as collían o mexillón, unha a unha, a limpar, a botar nos sacos. Pero eran obreras, eh? Obreras, a traballar, eso era o que che dicía, a facer as cordas, a traballar, a ganar a vida. Cando viñas para a batea, estaba bo tempo, era bonito vir. Traballabas, ganaba os cartos, eh? Entón, era bonito vir, era un traballo que tiñas para ganar a vida. Porque na terra non se ganaba. Non máis comías algo do que facías e do que tiñas. Gústame traballar, gústame facer as cousas, non me gusta... A que me estoy? Non, hai que traballar. Para vivir. Senón como é. E hai desas mulleres, hai moitas. Pero a muller normalmente falta a forza do home. Pero eu teño dito, se eu teño forza como un home, comía os homes.